Esta é unha fábula maravillosa, a historia de dous irmáns xemelgos que fundan dúas cidades. Así comeza a historia, van atravesando as 5 estacións do ano, repiten 4, primavera, verán, outono, inverno e segunda primavera. Empezamos a ver como ao longo do tempo, dun ano de duración da obra, como evolúen estes elementos naturais, como castigan a unha parte da sociedade e a outra non. Digamos, hai unha parte privilexiada e unha parte danada. Mariana! Mariana! Hai amor, hai dor, hai amigos que se transforman en enemigos e finalmente hai un grande incendio e ao final é mellor que os espectadores o vexan, non? Roland Schimmelpfennig, empezamos, se che parece, polo autor, é o autor alemán máis representado no mundo vivo. Ten 58 anos e é un home que investiga moito, que crea un xogo persoal diferente, traballa con dous elementos claves, narratividade e teatralidade. A obra é unha crítica moi forte, pero unha crítica que investiga 3 límites: o límite da percepción, o límite da realidade e o límite da fantasía. O encontro é un encontro, Galiza, Portugal, é un regalo por parte de Escola da Noite, un auténtico regalo. A estrutura desta escola é incrible. A min, persoalmente, vaime deixar unha memoria inesquecível. Se xa sentía admiración e cariño, querencia, agora a dimensión é inmensa. Há um incêndio além! Do outro lado está tudo em chamas! Fogo! Fogo! Oh, santo Deus, Deus de misericórdia, tem piedade das suas almas! Estamos diante dunha obra de teatro contemporáneo, novas formas de facer, novas formas de xogar, novas formas de narrar, novas formas de enfrontarse cos desafíos, pero sempre cunha realidade presente, condensada, pero na que o social está moi presente. Esa é o que fai necesario o teatro como un pouco testemunha da época que nos toca vivir. Non podemos estar de costas, non podemos mirar a outro lado cos acontecementos, con esta polaridade que estamos vivindo, con este degradar a xente, con este... Non podemos estar de costas ao sufrimento. O que pasa é que o teatro ten esa posibilidade de abrirnos outros mundos. Cando a poesía entra no teatro, a dimensión vital humana é diferente. Depois